Ehi tu, ven para aquí, quiero falar contigo. No. Ven, ven, me cago na puta. Hola, buenos días. Mirade, tenemos un compañero novo hoxe. Chámase Israel. Mira, tes un sitio ali ao lado de Ismael. Vaite para atrás. E, veña, abrimos o libro pola páxina 60 e lemos ese texto que ven aí. Perdón, pero esta é a miña mesa. Veña, non te quixo, non será para tanto. Ponte na tua mesa e díxame en paz. Pero que te queres quedarse aquí? O rei ou que? Pero que dis, payaso? Que te poñen na tua mesa? Che estou dicindo. Pero queres algo que che pasa, pailán? A ver, que pasa aquí? Este que está poñendo as súas cousas na miña mesa. Pero tampouco será tanto drama, ou? Bueno, a ver, non pasa nada porque che ocupa un pouquiño da tua mesa, eh? Hai que levarse ben que somos compañeiros. Vale. Este comportamento é totalmente inapropiado. Ti sempre fuches un bo rapaz. Que che pasou pola cabeza? Non sei, que estou farto dil. Non aguanto máis. Pero pegouche ou algo? Non. No, a ver, metes un poquinho con él, tuveron algún encontronazo, sí, pero cousas de rapaces, nada que justifique esta agresión. Pois non teño máis remedio que expulsarte unha semana do instituto. As accións teñen consecuencias e as normas son iguais para todos. En este caso, pois as normas son moi claras. Hai uns límites que non poden sobrepasarse. Unha puta burrada. Empezamos vendo Finlandia-Austria. Hola, Bueno, que tal? Podes falar un momento con Israel? Sí. dime. Que tal a manga? Bo, nada, foi un pincheciño nomás, non... Disculpa. Mañá volve Ismael da expulsión. Non vou dicir que vos levedes ben, porque é imposible. Espero que non intentes ninguna vinganza persoal. Tú non teñas medo por miña parte, estou tranquilo. Se me gusta, vamos. Vale, pois recordade que mañá é o último día para entregar o traballo sobre o imperialismo, eh? Vale, teacher. أنت تمشي بين الظلال الباردة كمن يسعو entre sombras frias وروحك ترتجف من الألم قوى الماتشية دي أغونيا أعتقد أنها تهرب لكن ليس صحيحا كريكي إسكابا مايس نون إسترتو أنني أتمسك بالصمت فقط pois o medo agarrou em silêncio. Ehi ti, ven para aquí, No, quiero falar no, contigo. no. Ven, me cago na puta. Fin de semana.
Boa pinta. Para, que estás facendo? Para xa. A ver. Tens que parar, non pode ser isto. Só unha última cousiña. Para! Cala! É que tamén o que lle fixo foi moi grave. Xa, pero